Benvidos a Todo Mal, o programa que leva 7 días de resaca. Cabeceira. Todo mal, vaime a vida polo carallo arriba. Vou escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quéronme matar. Todo mal. Que tal, Marcos? 7 días de resaca, Digo porque hoxe é sábado, estamos grabando un sábado á mañán en que fósemos Andreu Buenafuente e Berto Romero. O sea, Vou dicir, non estamos grabando un sábado á mañán. Mira como estou a é poner. que non, Estou a poner. Estarme obligando a gravar un sábado á mañán. Sí, Que sí, nin sí. Putin bombardea o sábado á mañán. Hasta él ten unha... cree un poquito nos derechos humanos e deixase dormir tranquilo. Non contaba ninguén co que houbera podcast nin vídeo en YouTube esta semana. Pero bueno, Pero non contaba ninguén que houbera sábados á mañán. Eu pensei que sospeitaran. Pero bueno, digo, estamos de resaca porque o sábado pasado fomos aos Mestre Mateo, xa estivamos un pouco regular hasta o mércores e xoves, penso. Peor do normal, regular estamos sempre, pero peor do normal. Despois, isto gustaríame compartilo cos nosos seguidores, que estivemos traballando moitísimo. Sí. O sea, fixemos, non sei, 2 ou 3 entrevistas, un directo en Twitch, gravamos un programa que non podemos contar moito do que pasou, pero bueno, que se sepa que... Porque non sei, gústame contarlle aos nosos seguidores. Como podemos chamar aos nosos seguidores? Todo malers? Toder maler? Maler toder? Chicoritas. Chicoritas. Chicorita era un Pokémon. Como claro. Era un Pokémon Sí. que era tipo planta. Sí, como os grelos. Non se chamaban... Chamábanse tipo plantas esos Pokémon. Sí, sí. Tipo planta. Así, o sea, como tiñan unha planta chantada na cabeza, tipo planta, listo. Sí, claro. Entonces, Melanie que leva sempre un porro, tipo porro. No, tipo planta tamén. Chicoritas. Vale, os nosos followers son chicoritas. Pois, Que é o justamente... Bulbasur da segunda generación. Para que nos entendamos máis. É verdade. Sí. Sí, é certo. Pois, justamente compartir con os nosos chicoritas que estamos facendo cousas, que traballamos, e que... Bueno, traballar. Que facemos cousas. Bueno, este ritmo de traballo que estamos tendo, o que tivemos esta semana, a mellor non se repite nunca máis, eu creo que non ten a Mancio Ortega. Polo menos o descanso que ten é máis agradable despois unha vez que para, pero bueno, non sei. Non é o descanso, é cando mira a aplicación da banca. Porque ti crees que a Mancio Ortega ten a aplicación da banca e colle, e mira e di mima, chaval, actualizar. Se para a Mancio Ortega non faría outra cousa, estaría todo o tempo con móvil en plan, actualiza. Mira pa aquí, é tu papá. A Mancio Ortega fai que a aplicación da banca ou vamos dicir, o sea, que parece que estamos dicindo marcas de bancos. Hostia, é verdad. A ver se nos vai estar pagando un banco que non sabemos. Vale, di Argentaria. E xa non hai. Pois está a Mancio Ortega actualizando a aplicación de Argentaria, igual que un influencer o Instagram, non? Ou, bueno, non, un influencer non, máis ben unha persona que quere follar o Instagram, a ver se lle entran privaditos. E iso non é sinónimo de influencer. O sea, os influencers non se fan Instagram para follar. Xa, tamén. Me está pasando o traballo Dulceida. Me está dicindo que non podes follar. Non entendo nada. Pois, por exemplo, contoche que outro día, bueno, hoxe é sábado, onte fixen unha entrevista pa La Voz de Galicia e dixenlle a miña nai, conteillo, e dime a miña nai: "E pa que?" Eu non sei que contestarlle, verdad? Non cree no concepto entrevista. Non, en plan, e pa que? Pa que? Iso Pois, pa que vale? quedei un pouco sin palabras, non sei, pois, pa que no? Pa que no? Sabes, non sei. E peor foi meu pai que o luns fixamos outra entrevista, e, bueno, claro, contei, fixamos unha entrevista, chego á casa e dime: "Que tal a entrevista? Colléronche?" Claro, asumen que é máis probable que me despidan do traballo e necesite topar outro a que alguén este interesado nas cousas que digo e poder salir nun periódico. Sí, obvio. Ese é o cariño que me teñen os meus pais. Non é cariño, é realismo. Os pobres homes. Tamén hai unha terceira vía que é que non lle fagan puto caso. Tamén. Eu creo que esa é boa.
Eu creo que a meus pais sorpréndelles máis que lle diga, mira, vou salir nun periódico porque me fixeron unha entrevista, sorprende máis iso a que agora de repente lles diga, vou ir a Isla de las Tentaciones. Eso asumirían en plan, bueno, vale, se estabas tardando. Asumirían dúas cousas. Unha, que vas a ir a das tentaciones e non pasa nada, e dúas, que vas de tentadora, porque ti non tens que entajuante para ir contigo. Amigos, Dios, que fantasía sería facer o paseíto este, sabes, que chejan hola, soy Carla y te como la banana, sabes? Este rollo que van de presentación. Que é como, é un pouco feira de gando, non? Porque primeiro Sí. demuéstraste como gando e Un despois... pouco E está. agora demuestra en palabras porque eres un poquito suelta, non? Porque tens que decir en plan, Non sei, vamos a intentar follar ao teu mozo. é que eu, sabes, é que non sei se sabe isto moito, pero os tentadores que consiguen liarse con alguén en la Isla de las Tentaciones paganlle un pouquiño máis. Entón, eu creo que aí esas cousas hai que ir ca verdade por diante, sempre, en plan, mira, Hola, me llamo Antonio e soy prostituto. no, home, no. Hola, son Carla, non me gustas moito porque tes aí o pelo pincho e non me gusta que teñas máis mechas que a min, pero se nos damos uns morritos douche 20 pavos porque a min vanme dar 1000 euros. Bien, bien. Quero che Pero dicir, e indo que a verdade non pasa nada, e incluso ca moza é como, ou sabes, ca outra parella pode dicir, mira, é que é un acordo económico tampouco. Pero bueno, Leila de las Tentaciones. Vouche descubrir unha cousa que igual non o sabes. Eso xa o saben, aí xa fan por eso. Pero non din. Pa que? Porque xa todos o sabemos. No, A Isla de las Tentaciones é como a Pressing Catch. Todos sabemos que é de mentira, pero facemos como que non No, o traemos porque así é perdona, máis todos divertido. sabemos que é de mentira, menos os que teñen parella, que eses van a tope, sabes? En plan, no, yo me enamoré muchísimo, esto es súper real, en plan, que nadie te está pidiendo que sea real, corazón, que despois vas ter que ir a terapia para superar isto. É películas, a televisión son películas, joder, non pasa nada. Eu aquí estou contigo, como acá nos levamos de puta madre, non. Por qué? Porque isto son películas. E estamos aquí para fazer, bueno, xa está a chorar, outra película máis. Que éramos amigos. Eu fago música triste e ti choras. Despois, arme de vir pedir que che vai axudar a tirar do cerro. E as ver quen vai. Bueno, total. Eu creo que na Isla de las Tentaciones todos saben que son películas menos aquel de Estefanía! Que ao final deixáronse, contra todo pronóstico. Deixáronse, volveron. Non, agora deixáronse para sempre. Ah, sí? Vale, para siempre. Bueno, Non hasta que sabe. haxa un de luz. Escoita, que che quero contar unha cousa. Outro día, para que vexas como é un pouco a miña familia, é que vouche enseñar, vale? Vale, outro día, nun grupo de WhatsApp da familia, manda a miña irmá unha noticia de que unha pastilla logra deter o cáncer. Veu esa noticia na tele, mandou en plan, joder, isto sí que son noticias, que guai, estén pasando estas cousas. E pa miña nai, xa veremos. A ver, pode ser máis gallego, joder, pode ser máis galego. Con estas 4 cousas defines o que é unha nai galega. Listo. Sí, pero de libro, Aparte, non sei se te fixastes nun detallito que miña nai ten de perfil de WhatsApp ao noso can, ao Leo. Ui, gostaríame enseñalo, pero eu as tecnologías regular. Aí está. Ten ao Leo de foto de WhatsApp. Hai que recalcar que miña nai ten a min e ten a miña irmá, ten 2 fillas. E dixo, vou poñer o can no cochindo de paseo, que isto sí que me dá felicidade. Haberá algo que me dé máis felicidade que isto? Non. As miñas fillas, nada. Xa, nin nos planteamos que puxera al teu pai. Non, bueno. Quero decir que se as vosas nais teñen na foto de perfil e elas mismas teñen un amante, que o sepades. Tua nai que ten de foto de perfil? Miña nai ten un daiquiri de fresa. Gustoulle ela. O sea, ni está abierta ao amor, nin ten amor polos fillos, ten amor por pasalo ben polas Por fiestas. pasalo ben e por Perfecto. joder. Vale. Miña nai que é de Santa Pomba, cumplindo estereotipos. A miña é unha nai galega de Libro e a tua nai é nai galega de Santa Comba de Libro. Entón, ti tamén tes algo que ensinar do WhatsApp? Sí.
Vale. Eu teño que enseñar unha cosa que me mandou meu irmán. Non sei se sabedes o que é Dazón. Dazón é unha plataforma de stream, pero de deportes. Ajá. Hai fútbol, Fórmula 1, etcétera, etcétera. Eso é Dazón. Bien, pois meu irmán mándame a seguinte mensaxe. Todo ben, claves Dazón. O único Pero, que me ademais, importaba a él. é curioso ahora que todo ben é 21:45, claves de Dazón 21:46. O sea, eu creo que esperou ni siquiera, eu creo que No. Eso cadroulle el no reloj. cadroulle así no reloj. 59 e a outra está... Podeche importar menos ou todo ben? Quer dicir, a min jódeme máis que me poña todo ben claves de Dazón que me poña claves de Dazón. Xa, normal. Pero, claro, despois de darlle as claves non seguiu preguntando, non? Despois de darlle as claves bloqueoume. Ademais non siquiera foi podesme dar as claves de Dazón. No, claves de Dazón. O sea, como que atrágote, pero con poucas palabras. Pois eu, meu pai unha vez fixo, isto non vou sacar o captura porque sabe Dios onde está, pero meu pai fixo LinkedIn. Equivocadamente, obvio, porque meu Pensaba que pai era Facebook. pensaba que era algo como Facebook, entón fixo un LinkedIn, puxo o seu nome e tal, e puxo de foto de perfil unha foto del con miña nai na playa. E a publicación, a súa primeira publicación, primeira e última, era como a miña muller aquí con ela non se me sale de enriba. Sabes, unha cousa así. En LinkedIn, era como... E isto foi como hai 6 ou 7 anos e aínda llo vimos a semana pasada. E dixo miña nai, borra ese, mamá, hai 6 anos desto. O que quixo velo xo, meu. Sí. O que terá armado teu pai en Badoo. Se tenes un LinkedIn... Vale, pois agora vamos a falar de cousas que parece que non, pero imos empezar o programa, vale, aínda agora. Imos a falar dos premios que houbo estes meses, porque esta, este mes non, esta semana foron os premios ídolo, os Oscars e o Mestre Mateo. Todo. Todos igual de grandes, non hai un por riba de outro. Para mí están todos ao mesmo nivel, non hai un por riba do outro. Entón, primeiro de todo, os premios ídolo. Quen non saiba o que son os premios ídolo, son uns premios que se inventou Dulceida para darlle a influencers, preferiblemente se son amigos dela. Bien. Entón, busquei algunha noticia sobre os premios ídolo e había unha camareira que dicía que nos premios ídolo había influencers que a miraban con cara de asco. É que non é que che miren con cara de asco, é a cara que teñen. O sea, sabes, porque están posando todo o rato, entón tipo a posar como influencer tes que poñerte con cara de asco, en plan. Non, unha cousa así. A túa cara de asco normalmente suele ser esta. Es tan falsa que te ríes cando algo che das. É verdad. Que asco que me coñezas tanto. Eu vou dicir quero dicir unha cousa a esa camarera que como ex camarero, a tope con ela. Ex camarero. Estuvo 15 días nun bar e de que é ex camarero. Ojalá. Seguramente eran influencers. Seguramente eran gilipollas. Seguramente te miraron mal. Seguramente se vas á cena de empresa de Cortizo tamén che pasa o mesmo. É dicir, gilipollas que te miran mal traballando de camarero, hai en todos os lados. Parte... Non culpes aos influencers de que a xente sea normal. Non, pero eu quero, aparte de dicir unha cousa, eu prefiro ser camarero e que me miren mal ou que veñan gilipollas sendo camareiro porque é moi fácil devolverlle a que sean subnormales. Quero che dicir, a min pásame que dou cun gilipollas pola rúa e teñome que fastidiar. Pero se son camareiro e dou cun gilipollas, cúspoche un pouco no café, métoche un dedo no bocadillo ou na cervexa, sabes? Son pequenos detalles que che fan medrar como persoa. É dicir, como que eres gilipollas? Pois non che vou dicir nada, pero valas pagar e eu vou quedar que nin Dios. E aparte, iso fai avanzar a sociedade. Eu, para min, sí. Porque se eu vou e son educado, porque me sale ser educado e porque hai que ser educado e hai que ser educado cos camareros, eu merezco como un premio. E cal é o meu premio? Que non me chuspan na comida. Claro. Entón, ao que é gilipollas, ao que é normal, hai que chuspirlle na comida. Sempre. Porque así despois os outros temos o noso premio de comer sin chuspe. Claro. E a xente que di, non, hai que enfrentar os problemas con asertividade. A miña asertividade é non darche un puñetazo nun ollo.
máis asertividade que esa, creo que é imposible. Non hai nada máis asertivo que un gapo. Entón, máis noticias. Un dos influencers que levou un premio acusárono de que eso foi tongo, non sei que, e dixo, é que Marta Pombo e todas estas son unhas picadas. Porque houve polémica, non? De que, ese non merece o premio, é que a mí non sei que, é que non sei canto. Vamos a ver. Que son os premios que fixo Dulceida para os seus amigos, joder. Que nos premios ídolo che sorprenda que haxa tongo é como si na Liga de Fútbol Española te sorprendes de que gane sempre o Barça gracias aos árbitros. Non, un pouco eso. Que estou moi pouco enterado do que pasou, pero máis ou menos van por aí os tiros. Por favor, non valoredes o xiste solo. Hai que valorar tamén o esfuerzo. É que non é un chiste, é a realidade. É a realidade. É como se eu intento facer un chiste de samurais japoneses. O sea, hai que valorar que non teño puta idea deso. Dulceida crea uns premios. Ajá. E a xente pícase porque non llos dan a eles. Básicamente. Ya, danse de conta de que Dulceida chamoulle premios ídolo, pero poderías chamar premios mi coño moreno. Era dalle o premio a Caixara dos huevos. E se ti non che gusta, date os teus propios premios. Sí, que cada influencer teña os seus premios e que cada un gane o seu premio e listo. Claro. Que é a criticar aos demais. É dicir, o Dulceida organiza a cena e despois hai que malos estaban as croquetas. Fai a ti, hostia. Claro, aparte que os premios, cada premio estaba patrocinado. O sea, sabes, é como si, imagínate, nos Oscars, mejor actor revelación por Valentine, sabes? O sea, sempre había como, o sea, que había eso. É carto, sí. Moi ben, Dulceida, moi lista, claro, a mí pareceme increíble. Entón, non contaba. Se foran, entón no Mestre Mateo, porque non decían premio a mellor largometraxe para X, patrocinado por Piensos Viona. Claro, pois sería o mesmo e sería precioso de ver. Sí. Entón, eu pregúntome, se nós, o todo mal, fixésemos uns premios organizados por nós e ellos dáramos aos nosos amigos, a quen lle daríamos? A ninguén, porque non temos amigos. Vale, pois entón, vamos a... Como dai a verdade, tía, que daches aí en plan... No, mira, vamos ir lendo as categorías dos premios que as temos aquí anotadas e imos dicir a quen lles daríamos. Vale? Vale. Veña, empeza ti, por exemplo. Vou ler e sin gafas, o sea, xa me costa ler e aparte sin gafas. Solo os premios, a ver, solo é dicir o premio tatatía para, solo tens que dicir eso, vale? Serás capaz? Bueno, a ver. O premio tal é para... Vale. Ademais, temos que facer super ben, porque ao mellor para o ano poñenos a nós a dar un Mestre Mateo. Hostia, é verdad. Quedaban por fora arrojando a ver se alguén quería dar un premio. Veña. Non lle temos nombre aos premios. Os premios Chicoritas. Vale. Non. O Chicorita de Oro. Non é así, é o premio tatatí é para. O premio Chicorita de Oro Revelación. Que no. O premio a secas. O premio... Ai, Dios, estáme costando explicarlle máis isto. Este home capaz Padilla. Mira porque Paz Padilla non dá un Goya nunca. Porque gravo os sábados á mañá. O premio Revelación é para... Carla Núñez. Premio patrocinado por Lorazepam e Larios. ¿No? Nin Dulceida tuvo a jeta de darse un premio a sí mismo. Eso é verdad. Como eres de sinvergüenza? Sí, e aparte, non o facen polo medio, a disimular. O primeiro xa... Ganou mamá, ganou yo sola. É que empezaches ti co premio Revelación. Se me dixeras outra cousa non me dicía a mí, pero Revelación... máis revelada que eu non hai ninguén neste mundo. O premio Estajano para a mellor traballadora, aí non te dicías. Claro. Vale, vou dicir eu outro que tamén había aquí. É que tens os huevos darte o premio a ti mismo. O premio a mellor creador de contido é para... Telegaita! A ver... Patrocinado por Queixo Farsa. Se alguén quere patrocinar este contido, cambiámoslle a letra. Si no. No money, no party. Es nuestro lema. Eso sempre. Vale, me toca. Veña, vale. A ver, que máis premios había? O premio a mellor música é para... Sergio, o chaval que nos fixo a cabeceira do todo mal.
Todo mal. Vai, vida, polo carallo, Calle arriba, todo todo mal. mal. Ver Que dos era normais. Somos de Magín. Sí. Dos ver, no, coitar Ver a ou dous normais falar de de paridas, paridas. todo mal, quero me matar. Esa é a parte que máis nos involucra aos tres. A Sergio, a ti e a mí. Por un momento pensei que ibas a decir Sergio Dalma e non sei que me diste un aire así. Vale. Había aquí outro premio. A ver ti a caño darías. O premio gastronomía é para... Marta Álamo, porque para comerse con Kiko Matamoros hai que botarlle moitos collóns. E tens que gustar moito comer, Oye, sorpréndeme moitísimo que lle sepas o nome á moza de Kiko Matamoros. Eu pesas trangalladas estou a tope. Non me preguntes os rellergodos, pero con quen anda os de Sálvame, hostia. E o mozo de Veña. Lidia Lozano é Charlie. Bueno, mozo, que levan 80 anos casados. Pero teñen unha relación de intercambio de parexa. Ah, sí? Eu que sei. Que Ás veces falan desas teñen un cousas. tique para andarse cambiando. Porque Que máis premios? no intercambio, cando vas a unha destas de intercambio de parellas, danche un número como no ropero, e depois tens que ir buscando o teu home co número en plan. E se estou casado con Lidia Lozano, a mí eu cambio o número e non. Eu a mellor marcho para casa con outro, en plan... No, conocendo ti marchas para casa sola. Ti vas a un intercambio de parellas e cando entra o tipo, ti, venga, para casa. A comer porquerías e ver Netflix, que abrigo che gusta. Perdón, me toca. Veña, dalle ti, a ver que máis premios hai. O premio humor é para... Alfonso Rueda, porque hai que ter moito humor para ser presidente da Xunta e que non che conoca ninguén. Eso, mellor humor imposible. E a parte, é que é moi grave, porque é presidente da Xunta e non o conoce ninguén en Galicia, que nos conocemos todos na aldea, que non hai... Ti sabes que vi unha noticia esta semana de que ou unha revista, non sei se foi a Lecturas, que o pixelou pensando que era o guardaespaldas dunha das infantas. O sea, é que eso xa. Estamos ás bromas ou que a que estamos. É que toca os huevos, porque non me gusta ningún político. Caime mal todos, pero se lle fan bullying... Vale, vouche dicir outro premio que vía. Tamén os premios vai a puta mierda, pero bueno, non pasa nada, veña. Sí, que estamos son os mesmos premios que dou Dulceida. Sí, nós inventamos nós. Os premios que dixo Dulceida, pareceme van dar estes Sí. premios. Que eu quería dar o premio á mellor zorza e cousas así, pero non se quixo. Polo que sea, Dulceida non lle acordou eso. O premio Viaxes é para... O Mar Montes, porque che mete un viaje e acabas na luna. Mar Montes vai moito á luna de Pontevedra ou só vai a Chanteclar? O Mar Montes. Hmm. O Mar Montes sigue vivo. Con o tren de vida que levame. Igual o matou o Langui que andaban a levarse mal. A levábase mal co Langui. Sí, a Que mellor. fácil é levarse mal co Langui, que sabes que como se vai, pasache por riba que silla de rodas. Hostia, que ese hijo de puta. Peleeime na discoteca con Echenique, home, claro, campeón, a máquina. Ben, que máis premios había? O premio Conciencia Social é para... Froilán de todos los santos. Non necesita explicación de por qué. No, que tería que ser o premio Inconsciencia Social, pero bueno. Vale, outro... este premio é precioso. Cuidado, O premio Lifestyle é para... Ortega Cano. Porque ten un lifestyle moi currado que fai ayuno intermitente. Mentres bebe Cuba Libres non come. Que é por iso ten, recordemos, semen de fuerza. Que... Vai Lifestyle que Ortega Cano, a mí non se me ocurre ninguén. No. Hostia, levantarse, tomar un carajillo con uns churros, Claro. depois o teu vermú, o teu sol e sombra, ese é lifestyle de verdade. Joder, claro, tope. Justamente, moi van dados estes premios. Creo que están máis reflexionados que os de Dulceida. Sí, é menos corruptos tamén. Que Tócame. máis? Veña. O premio a mellor tiktoker é para... ¡Sí, Pampín! Ten un TikTok que lo flipas.
Ten vídeos bailando con Ortiga, era só... É máis cancións sin ser o galo, cuidado. Ten literal 2 TikToks. Pois mira, pero moi ben feitos esos 2 TikToks. E vou che dicir unha cousa, se todo o mundo só fixera 2 TikToks, non estábamos como estamos. Iba todo moito mellor. Un máximo de 2 TikToks por persona pódense facer. Sí. Vale, e o último, que tamén é moi de influencer este premio. O premio Beauty é para... A tortilla de miña nai. Porque non hai nada máis bonito. Baixar a comer e ver que tes tortilla e digo, que bonito, hostia. Pois perfecto, nós xa están os premios dados. Por mí non lle tocamos, non lle hai que tocar a nada. No. Queria comentar cousas dos Oscars. Tranquilidade todo mundo, non me vou poñer a falar de cousas de cinéfilos, nin de cousas así intelectuales. Vale. Claro, non che vou falar de Óscar o teu veciño. Irmáns que se chamaban Óscar os dous. No. Os premios Óscar de Hollywood. Que hai moita xente que comenta as películas que ganaron, os actores, patatín, patatán, patatón, patatín, pero isto é todo mal. E me gusta falar das cousas que me sorprenden e que me parecen increíbles, que é que nos Óscars subeu ao escenario un burro. O sea, como no Mestre Mateo todo o rato. Sí, é como nos ídolo, pero neste caso máis ben era era literal, un burro, un animal. Pero que pasa, iban vender viño polos cañóns do Sile, e facía falta o burro para levalas. Igual se desorientaron os da feira do Jando de Padrón, da Pascua. E como vai ser a hora, dixeron, hostia, me queda un pouco longe, non? Pois había un burro... Seguro que iban, conocendo aos de Padrón, seguro que iban en plan, preguntaremos. No, sei eu, dalle. Non preguntar non hai que preguntar nunca. Poñemos o GPS, non, que sei eu. E chegaron aos Oscars un burro. Porque creo que era algo así como que fixeron un chistecillo, como que para os que non ganaran, o burro era a consolación, o sea, que podían ir consolarse ali co burro. Pero eso non era a barra libre. Eu pensei que che puñan barra libre ao acabar os premios, en plan, porque así xa non perdeche, polo menos. Que maior consuelo hai que un roncola. E porros gratis, non? E despois, non só iso, despois subeuse un fulano disfrazado de oso, que chaman oso vicioso. Entón, que pasa? Nos Mestre Mateo que metemos un jabalí. O sea, é que... Non sei, eu... Un jabalí vicioso, hai que invitar a Víctor Fábregas. Que, por certo, os Oscars, os únicos premios que se fixeron en domingo. E como se nota que o lunes non teñen que ir traballar. Sin embargo, o Mestre Mateo foron sábados, que depois o lunes hai que rendir. Bueno, pois eso é o noso resumen dos Oscars. Moi loco. Moito peores que os do ano pasado. Por qué? Porque este ano subiron animales ao escenario, pero non fixeron nada. O ano pasado subiron un animal e doulle unha hostia a outro. Claro, certo. Este ano non peleou ninguén, non houve puñetazos porque houve protocolo anti-hostias. E cal é o protocolo anti-hostias? Non invitar nin ao combo dominicano nin a Panorama. Entón, así, asegúrense que non hai pelea. Vale, pois iso, que foron bastante máis tranquilos, máis normales os Mestre Mateo contra todo o pronóstico, que hai que dicir. Creo que eres a única persona no mundo que utiliza a palabra normal para os Mestre Mateo, pero bueno, adelante. Os Mestre Mateo son os Óscars de Galicia, os Goya. O sea, vai la crème de la crème de la crème e despois nós. Bueno, ou os Óscars son os Mestre Mateo da fora. Cada un... É verdad, cada un que dixo o que queira. Entón, para empezar, foron en Ourense. Que dis ti? Ourense está aí ao lado de Galicia. Hostia, eu vin cousas que me pareceu que estábamos... sabes, que me pareceu que estaba super lonxe Ourense de Galicia. Porque, mira, vou te enseñar unha das cousas que vimos. Guardería de vehículos. Hostia. O sea, eu non sei se é que ando pouco polo mundo, pero nunca vin que a un parking lle chamasen guardería de vehículos. Guardería de vehículos, que é os cativos que os deixan no taller. É que
Eu entendo que é como para darlle un cierto toque de cariño, non? E tal, pero eu non creo que lle vayas a poñer a Chantecler guardería de borrachos. Non, é como, hostia, que por certo, tardas moitísimo en chegar, Buah, flipas. O sea, porque é como, está aí ao lado, está aí ao lado, está aí ao lado, está aí ao lado, medio depósito, hijos de puta, me cago en No, Dios. é que estábamos Ten chalados, 30 euros solo en ir. estábamos chalados con que había que poñer o AVE para Madrid, o AVE había que poñer para Ourense. Claro, hostia. Joder, é que... Pero bueno, a Aparte, Ourense o que é a quero- Fortaleza, onde facía falta un AVE. Sí. Por total é onde imos, gallejos. Eu que quero ir a Madrid, eu quero ir a Ourense, hostia, que é onde hai guai. Que, por certo, eu nunca fora a Ourense. Como vos poden gustar tanto as garrapiñadas? Increíble. Cada 100 metros hai un puesto de venta de garrapiñadas. Eso é increíble. Vale, ahora imos a comentar o fotocall dos famosos, vale? Que é un fotocall. O fotocall é un sitio onde che fan fotos, ti te pos todo guapo, posando co teu vestido, e dis, este vestido me lo comprou non sei quen. Eu, por exemplo, diría, esta maricura me la hizo, pois, unha persona cega. Esa Cosas manicura así. fiñucha a ansiedade que non paras de morder as uñas. Sí, vou pintar as uñas que si non as mordo. Eso é o que di a xente normal. Carla di, vou nas pintar que si dalle un saboriño. Vale, entón, imos agora co fotocall, pareceche? Pois, obviamente, o primeiro que temos que comentar do fotocall é a Luís Tosar, super influencer. Pensaba que estaba nos premios ídolo de Dulceida, ao mellor. Mira pa aquí, con morritos e todo. Sempre guapo, nunca inguapo. Por certo, por que aí están nese fotocall? Nós estábamos nun rosa. Que pasa? Había un para as personas e outro para nós. Claro, exacto, básicamente. Outra persoa que estuvo no fotocall, Roy Vázquez. Rodrigo Roy, Vázquez, espectacular. increíble, smoking. E ao lado, un chaval que nos cae moi ben porque nos invitou a unha cervexa. Para min é a mellor persoa da gala. Sí. El número 1. Non é Dios. famoso, non é celebrity, pero está con Roy, é amigo de Roy e invítanos a unha cervexa, o sea, amigos para sempre. Non é celebrity, pero estaba con Roy e lévase ben con nós. Ao mellor é a persona máis importante deste país. Posiblemente. Falamos con Rodrigo Vázquez, porque super majo, é a mellor persona del audiovisual gallego, sin lugar a duda. Sempre. E díxille, joder, Rodrigo, eres puto amo, estás petando, estás na primeira, vexote máis que do fulano do telexornal, joder, é que non paras de triunfar, non paras de traballar, que es como me alegro, que guai. Contestación de él. Xa virá a hostia. Seguro que ven a hostia por aí, eu non me confío. Pode ser Roy miña nai, que as súas respostas de, sabes, é moi de nai galega. Moi galego, pero moi concretamente de nai galega, non? Esa resposta. Sí. Por moito que marche para Madrid, non pode ser máis gallego. Vale, quen máis estuvo no fotocall? Pois mira, Bea Serén, guapísima, en un clásico vestido vermello largo, non se pode ir, oi, Espectacular. increíble. Estaba Bea Serén. Vas contar todas as anécdotas de... Sí. Vale. Estaba Bea Serén nunha recepción, non sei como chamarlle eso. Bueno, desto cando Nos pasa pinchos. Dos pinchos, bueno, pinchos. quería darlle un pouco de cool e non chamarlle pinchos. Pero... É o que me queres chamar. Se hai embutidos son pinchos, punto se acabou. Porque non eran pinchos, porque non había nada de pinchar, había un pouco embutido ali mal tirado. Non te equivoques, non había nada de comer. Vean Bea Serén e pode falar con Carla. E dille, joder, non atopo o tipo das bandexas que vean co viño e quería tomar algo. E dille Carla, toma, douche unha, que eu teño dúas. E todos me preguntamos, e por que tes dúas? E por que tes dúas? De por si acaso, é que isto é un, o sea, isto é un consello que dou a todo o mundo cando vaiades a calquer evento, da igual que sexa unha boda, un bautizo, unha festa, unha gala tal, cando pase o camareiro con copas de viño, colles dúas ou tres, as que che permita a man. Quero che dicir, se a túa man é grande, podes coller dúas en cada man, colles 4, e senón, o máximo posible, sempre. Fernando Romai anda cun pipote nas bodas. Claro. Entón ese é o meu consello. Porque despois, claro, despois non volves a ver ao fulano, ou despois, peor ainda, empezan a cobralas. Ah. Entón, hai que facer eso sempre. Vale, máis xente que foi ao fotocall. María Mera, vestido increíble. Espectacular. Bueno, podría estar nos premios ídolo ou en Hollywood sin ningún tipo de problema. O que pasa é que ela é simpática. É o único que fai que non pode estar ali.
Quen máis? Ola Xon Mario cunha roupa da bandeira de España. Que dixo el, se el fixo un vestido, un traxe en cores vermellas e amarelas, un pouco aí, non sei, como a bandeira de España, eu para o ano que ven vou facelo ca bandeira do Deportivo. Xa o decidín. Non creo que te inviten po ano. Non sabes nin como é a bandeira do Deportivo. Estás Como intentando... no, Levas depende. meses intentando rascar que a xente do Depor te faga fan túa dunha forma rastrera. No, perdoa, eu sempre fui do Deportivo, sobre todo do Super Depor, despois pasei. Meu pai xa abriba a pulpería Real a Padrón ás ceas que iban os futbolistas do Deportivo. Oh, hostia, non sabía que iban. Ela, Esa historia é real. é verdade, 100%. Sí. Tes algunha prueba? Ai, agora mismo aquí non, pero sí, de verdade, iba, Vale, pois quedamos pendientes de ter probas deso. joder, ao 100%. Vale, O sea, que os máis. xogadores do Deportivo iban á pulpería Real. Isto me genera unhas dúdas. Xuro che por Dios. Sí, porque sí, de verdade. Vale. Máis, Tamén Fátima dicindo que teu Pego. pai conoce a Donato. Isto non é que non, por qué? Coño, non sei se iba a Donato, eu creo A que sí. Bebeto. A un campeón del mundo. Me cago en... Teño que buscar as fotos, ahora. Mira, vamos facer unha cousa. Para o próximo programa ensinamos as fotos. Vale. Hostia, o sea, Verás. teu pai comendo con Bebeto. Ai, non. Eu aquí falando contigo como se nada. Hostia. Podía ser meu pai, Bebeto. Oh, imagínate. Eres bastante morena de piel. Veña, máis fotocall. Quero dicir unha cousa de Ole Joder. Ola Veña. Xeomari, aquí onde vedes que parece un artista. É dicir, parece unha persona, un artista. É dicir, parece un inútil. Non, é unha persona moi válida. Non é como os outros actores e actrices que hai por aí facendo nada. O tipo vai traineras. Hostia, eso é un mérito terrorífico. Confeso que estuve unha hora rompéndolle a cabeza para que me explicara como funcionaba eso todo. Para que te explicar que son as traineras, máis que nada. Sí. Resulta que é un deporte no que hai... Non expliques, olvídate. Non, escoita. Son 7 personas remando e unha persona dicíndolle vamos, más. Eu a segunda remada tiro da lancha, me cago en ti. Queres calar que estás aí sin facer nada, hostia, estamos aquí deixándonos os huevos. Pois a mí ese deporte justame. Eu quero ser o que manda. No, sí, ti sempre. Porque ese está aí, vas, ya está. A ti gustaría che mandar desde a orilla con un vermú. Vamos, chavales, venga aí. Por poder. Non é moito meu estilo, mas eu máis de que dicir, vos podedes, diría, que putos inútiles, dádelle. Eso é o que máis motiva. Claro. Cando se trata de eso, motiva moitísimo. Veña, fotocall, seguimos. Fátima Pego, cantante da Panorama. Moi ben. Oye, Fátima Pego, cuidado, que tamén é reportera da tele, e vai deixar a tele para facer a xira da Panorama, ahora no verán. Cuidado, Local, que recordemos que cando vas de xira con orquesta traballas todos os días un montón de horas, tens que chupar un montón de autobús e todo eso compénsalle porque na tele pagan unha puta mierda. Porque o outro vai en B todo, entón... Cartos dobles. Claro. Así que, mis dieces. Que máis? Home, a nosa ídola, Esther Estévez. Digo eu. A mellor. A mellor, que levou a número 1, guapa, levou un premio a mellor comunicadora por segundo ano consecutivo, unha rapaza que é novísima, é máis nova que a min, incluso, que eu pensei que non había máis xente máis nova que a min no mundo. É resulta que sí, que ela é máis nova que a min, tanto o mestre Mateo, eu que teño 2 hostias, con moito. Dios, que vergonza. A verdade é que... Outro mestre Mateo. As comparativas son asquerosas, Son asquerosísimas, ela sabe falar, aí, presentar, bueno, increíble. A muller máis famosa de Galicia, a máis estilosa, a que lle quere todo o mundo, porque ese é o peor. Non é só que sea famosa, guapa e premiada, é que por riba calle ben a todo Dios. Porque normal é que suscitar envidias, pero é tan riquiña que cae ben a todo o mundo. E ti non lle consigues caer ben nin ao tipo co que faz o programa, imagínate. Non lle cae ben nin a meus pais, que lle digo, vou dar unha entrevista, pa qué? A ver, bueno, cositas. Ahora imos co máis importante, a persoa que máis me gustou a min, que fixo un fotocall increíble, que iba guapa, elegante, bueno, e flipas, Aí a temos. É a mesma.
Que me ver, parecía raro que falaras ben de alguén. este é o meu fotocall. Este é o meu fotocall. A ver, ti dime se non é precioso de ver de lado dunha escaleira, nun bar, que estaba deseando botarnos e facendo, como moito estaba facendo patacas fritas para alimentar todos os actores que se estaban previndo para despois non comer nada. Pois esta é a única foto que teño que se pode dicir que é como de fotocall dos Mestre Mateo. Cunha copa de viño nunha man, unha cerveza na outra, porque eu son unha persoa que non me gusta tomar decisións. Entón, claro, é que a mí non me gusta, digo, por que hai que escoller na vida? Sí. Non. Cando che din que prefieres, viño ou cerveza? Pero quen dixo que hai que escoller que che ten que gustar máis unha cousa que outra? Pois esa é a miña personalidade, así que a tope con ela. Eres, alcohólicamente eres pansexual. Bebes todo lo que hai, sin problema. E sin ser alcohólicamente tamén, en todos os aspectos. Quero dicir que aí estaba cunha cerveza e cun viño porque non tiña un tercer brazo para un cubata. Que Claro. cruzadas non era. Aquí vai, tío, dame, arrámplame. Pero bueno, o de escoller vai con todo, moita xente dixe, ai, pero se tu vales que escoller, que prefieres, liarte con Martiño Rivas ou máis Iglesias? Por que hai que escoller? Na vida non estamos pa, ai, non, me dalle pa diante a todo. Aló, despois gomitas e punto. E col tamén. Vas opinar da miña foto de fotocall? A verdade é que estás espectacular facendo a actividade que máis che gusta, que é o subnormal. Pensei que ibas decir ignorarche. Pois yo, me da igual. Aí hai dúas cousas nesa foto. Viño e cerveza. Hai unha escaleira despois estás ti. Estaba menos rígida a escaleira que ti. Pensei que ibas decir, está a escaleira menos usada que ti. Non me podría enfadar. No. Vale. Esas manchitas, vedes que ten unhas manchas blancas? A escaleira tamén. Eu porque che abro a Pensei veda. que non se podía, Ahora que abres a veda. É que xa levamos moitos programas gravados xuntos, xa sei por onde tira a cousa. Vale. Vou dicir unha cousa. Vedes como é esa escaleira, non? É máis difícil abrir esa escaleira que a Carla. Dios, que me digas iso, porque é verdad, non me podo enfadar porque é verdade, e ainda así ti non consigues meterme ficha, macho. Como tens que ser de inútil? Pero bueno. Eu non me interesa o sexo. Con personas polo menos. Se eres ti solo, sí. Eu si, é a tope. Solo a tope. Vale, que espera, porque temos unha foto de fotocall ti e eu. Que vina colgada na páxina. Sí. Un fotógrafo que anduvo polos Mestre Mateo fixonos unha foto de fotocall. Mira. Pillónos facéndonos un vídeo para redes sociais, porque estábamos aí grabándonos para poñer nas redes. É curioso que unha vez máis teñamos a man cervezas. Teñamos non. Ti tamén tens, como non, mira pa aí. Pode ser un zumo. É verdad, non se ve. O único que sei. O meu pode ser que tuvera moita cara de ir ao baño e tuvera sitio. Ti, cando sales de festa, vomitas tanto que non tens que mixar, porque xa botas todo por arriba. Pois sí, que pasada. Vale. Non sabía que nos sacaran unha foto así. Pode ser decir que é o primeiro robado de todo mal. Uau! Cantos cartos valería isto? Eu creo que polo menos 3 céntimos. Pois sí, é un roubado, tío. Menos mal que nos collou con roupa. Iba a ser super desagradable sin roupa. Por a túa parte, dijo, É que mola cando queres me insultar e te insultas a ti mesma. Sí, sen querer. Vale, máis cousas. A foto máis importante da noite. Con Digo Chiño, o do Digo Chueu, o raposo do Digo Chueu. Conseguimos facernos unha foto con eles. Bueno. Auténtica animal. É que a rapaza que lle ponga voz, claro, obviamente. Claro, obvio. Obviamente. Obvio, pero ti antes estabas me dicindo, está aí Digo Chiño, e eu que é unha persona detrás. Non, é ele. Ele. E temos unha foto que esta pode ser a máis importante da noite. Non é con Luís Tosar, non é con Roy Vázquez, non é con Fátima Pego, non é con actores aí. Son actores, directores de cine. É con unha estrella, Digo Chiño. Digo Chiño, el número 1. Non hai máis.
que me contan que o viron ás 6 da mañán vomitando nunha rúa de Ourense. Pois vai ser desagradable limpiar todo eso, desos pelos. No, que vomita purpurina. Esther Esteve, digo Chiño, digo Cheo, iso é o mellor de todo. Eso é o mellor dos mestres Mateo do audiovisual galego. Vamos a tratar un tema. Que pasou? Esther Estévez, 26 anos. Nada en Verín, ou donde haxa mar. Que chiste máis estúpido. Nacida en Verín, representante da cultura galega, gaiteira, A gaiteira. Esther Estévez, representante da cultura galega e Que gaiteira forte. de moito nivel, nunha das mellores bandas de gaitas de Galicia. Que forte. Asidua a Luar, presentadora da gala do 25 de xullo, doble gañadora do mestre Mateo a mellor comunicadora, cara visible do Digo Choeu, pode ser a persoa máis importante agora mesmo do audiovisual galego, pode ser a representante da galeguidade, Esther Estévez. Aquí, no Todo Mal, en exclusiva, podemos demostrar que non é galega. Bomba! Exclusiva. E temos... Esther Estévez non é galega. E temos probas que o demostran. Pode ser un fraude, Esther Estévez? Pode ser a persoa que está agora mesmo suxeitando a bandeira galega unha gran mentira? Eu digo sí. Asombroso. Acabas de recordar un pouco a Iker Jiménez. Sabes? Pois eu quería ser María Patiño. Que Ah, malo fixo, pois. entón. Vale, pois vamos a ver as fotos ese que dis que demostra que Esther Esteve non é galega. Esther Estévez non é galega. Aí temos Esther Estévez. Fijade por ben, facede zoom, comendo pulpo con tenedor. ¡Ah! ¡Qué fuerte, tío! Que lle retiren o mestre Mateo, que lle retiren o carné de galega, que lle retiren a gaita, que lle saquen absolutamente todo. Non pode ser. Isto é o máis grave que pasou. Isto sería como eu que sei, non se me ocurre nada, porque isto é tan grave. Isto é como ver a Galloso desperdiciar cartos, como ver a Roberto Vilar dicindo non, hoxe non vou beber. O sea, isto mata por completo a galeguidade desta persona. Isto non se pode permitir. Quero, e desde aquí pido, por favor, se isto se quere solucionar, Esther Estévez debe pedir disculpas públicas. É o mínimo que lle podemos pedir. Eu son fan de Esther e vou dicir algo ao seu favor. Está comendo cun portugués. Aí está o portugués, nótaselle por pelo pincho. É polo cuello levantado. Non estará comendo pulpo en Portugal, que lle puxeron tenedor. No. E querendo imitar o polvo á feira. Non será No. iso? Eu creo que é iso. No. Porque, sí, esta Portugal 100%. Porque No. este peinado que leva este fulano non cho fan en Galicia. No. Este fulano, obviamente é portugués, país hermano, e veu a Galicia, invitado por Esther Estévez, para enseñarle nuestras costumbres, para que vexan que se pode ter barrendeiros na rúa, que non fai falta ter pulpo de mierda. E non se lle ocurre mellor cousa que comer o pulpo con tenedor. Que forte. Con tenedor. Pois nada, isto queda en mans da Xunta de Galicia Sí, do protector do menor, como se chama? Espero que as autoridades tomen nota disto. Sí, eu creo que xa tomaron medidas Seprona. Do portugués, di. Anda un portugués suelto por Galicia. Espero que Esther Estévez non vai ao Carballiño, porque agora mesmo tería un problema bastante grave. Capital do pulpo mundial. O presidente da Xunta, sea quen sea, que meta mal a isto. Hai unhas eleccións próximamente. Aquí xóganse moitos votos. O que tome medidas nesto pode salir beneficiado. O que podemos facer é que Esther Esteve vaya de pregoeira á festa do pulpo do Carballiño. Aí estamos. Solucionemos eso, escribo eu o pregón, gano uns euritos, ela limpia a súa imaxe de galega e todos beneficiados. Eu? E ti xa tiraches merda bastante. Entón, Esther, facemos negocios. Como que... A que lliguiñas? A Esther. Digo Chiño.
Sexo. Non te digo máis. Vale, escoítame, veña, vamos a falar de máis cousas. Acabouse de falar de premios e de xente famosa e trangalladas varias. Ahora vamos a falar de cousiñas que nos pasaron esta semana por redes sociais, que é que unha cousa moi grave, máis grave que estar estedes como pulpo No, máis contenedor. grave que eso Sí, non existe. No, moitísimo máis imposible. grave. Marcos, de verdade, é moito máis grave. Esta semana subimos un vídeo falando de Gisela e houve xente que di que eu me parezco a Gisela. Hostia! É para demostrar que non teño a foto de Gisela, que me costou buscala porque non sei nin quen é prácticamente. Tranquila, Gisela tampouco sabe quen és ti. Bueno, veremos. Esta é Gisela. Unha foto super pixelada, porque non fun capaz de coller outra. Entonces, estadesme dicindo, porque houve varios comentarios, non uno, ni dos, ni tres, sino tres, non. Non uno, ni dos, ni tres, houve varios. Entón, estadesme dicindo que eu me parezco a esta muchacha. Vou facer a mesma cara. No, porque non das, porque ela está rindo de verdad e ti non Ah. és capaz de... Non, mentira, porque ten unha risa falsísima, non me valeu ni para un chiste. Entón, Creo que che saleu mal a tirada. Creo que era mellor cando pasan estas cosas, é mellor deixalo pasar. parezco máis Gisela. Pois dixe que te parece a Gisela. Podo cantar a canción de Frozen. Debes. E cal é? É a de sempre. A de Let It Go, Let It Go. No, Let It non Go. cantou Let It Go, Let It Go. Let It Go. Deja, suéltalo, suéltalo, Cantou eso, Gisela. suéltalo, suéltalo. No, non me gusta. Eu se non ten ritmos latinos non me interesa. Que non me parezco a Gisela, poñervos como que irades. Punto, se acabou. Vamos Vale. a facer unha cosa. Porque basicamente porque Gisela se zumbou a Bustamante e eu... Ah, pois sí, sí que nos parecemos. Vamos a decir unha cosa para que quedes tranquila. Vale. Gisela pareces a ti. Ah, bueno. Ah, Así bueno. mejor. Sí, polo menos o Vale. ego quédame aí ben. Vale, outra cousa. Unha mensaxe que nos puxeron nun vídeo. Di, para cando unha colaboración co Telejaita? Para cando? No, é que a mí parece fatal porque dixo, pero esta xente ve os vídeos. Que estou todas as semanas falando con Telejaita, joder, que máis queres que colabore? Que lle vai ao supermercado para colaborar máis, que lle done roupa, que máis podo colaborar? Eu creo que fala de colaborar. Ah, De que claro. me empeces a soplar un poquito de dinero, que non me viene nada mal. Xa che vai soplar a Deputación por isto que tens na cabeza. Xa vou soplar eu tamén. Bueno. Outra mensaxe. Esta, préstame atención, por Dios. Sí, eu sempre presto atención, Isabel. Xa ves que teño que dicir que me prestes atención para as cousas importantes, porque no resto, Sí. como vas a tua bola. Atende, vale? Porque ademais son máis de 3 palabras e ti, cando é así, costache un pouco. Vale, Pero non me moito metas caso. esdrújulas, por favor. No. Hostia, estaba vendo vídeos vosos que me parto o cu. Xa me caeu ben. Bien, me cae bien a Moncho. Escoitei un comentario de Xil Ríos. Sí, Non sei nós cando falamos de Xil Ríos, pode sí, ser. eu moitas veces porque me encanta. Vale. Que cantaba Xil Ríos? Xirarei como a roda do moinho, xirarei nas túas augas de muller. Pois Xil Ríos. Entón di, escoitei un comentario voso de Xil Ríos. Pois contovos que Xil Ríos non acabou sendo meu padriño de casualidade. Tuvo un romance ben bonito con miña madriña. Daquela era lo máis, que ela traballaba na fábrica en Boiro e ele iba a buscala no descapotable ao saír. A máis chula onde a soubera. Ao final campiouno por un bateiro. Ah, e como dato, habríame gustado moito velos. Miña madriña é alta que nin Dios e el... Non fai falta que diga máis. Isto sí que é bomba. Bombo, exclusiva. Super exclusiva. O sea que Xil Ríos se estaba zumbando. Bueno. Facíallo amor. Facía yo, amor, ou como, chame como queiras. A madriña desta chavala que non coñecemos. Filipa, colega. Pero podes volver a ler o de... En aquel momento estaba petando un poquinho a frase toda. O sea, di que daquela era lo máis, que ela traballaba na fábrica en Boiro e ele iba a buscala no descapotable Pero ao daste saír. conta de que, tal e como está redactado, parece que quen era lo máis era a súa madriña. Sí, Era lo é máis. que eu tuve... Era lo máis miña madriña que traballaba na fábrica en Boiro. La hostia, el tiña descapotable. Pero Sí. miña madriña tiña traballo fijo. Eso sí, ten cuidado.
isto non é unha consulta, non estou acostumada a este tipo de contidos, porque normalmente mandan-nos consultas ou cousas para que damos opinión, pero isto é como unha super Hostia, exclusiva tremendo, que Xil Ríos andaba por Boiro nun No, no, no. descapotable. Da cabalo, da madriña, desta rapaza. É que a tipa dixo, a ti non, ao bateiro. Claro. Sí, señor. Como estaría o bateiro? Debe ser un cañón. Hai Bueno, fotos teño... do bateiro? Quero dicir, en Galicia non hai ninguén que teña máis cartos que un bateiro tamén, Claro, é verdade, económicamente tiña que xirar moito Xil Ríos para ganar tantos cartos como un bateiro. En Galicia, vai un bateiro aos mestres Mateo e di, compro todo, préndolle lume e aquí plantamos kibis. E pode facelo, O que fixo Dulceida cos ídolos, básicamente. Pero si os kibis. Xil Ríos, romance e rechazo. Drama en 3 Claro. partes. É como, wow. Wow. Iba a buscala no descapotable. Descapotable ao sair da fábrica. Sí, señor. Sí, señor. É unha historia, olha, que é unha historia super, moi feminista, ademais. Ela Sí, traballo, ti vas no descapotable, pero venme buscar, eu sigo traballando, e me importa unha mierda que xires, ou que sexa Xil Ríos, ou tal, me dá igual todo, eu vou traballar a ganar os meus cartos, e despois mando a tomar polo cu cando me canso, o sea, é que esta muller hai que poñer Maravilla. unha biblioteca co seu nombre, joder. Biblioteca ex de Xil Ríos. Igual eso non é moi feminista, pero o resto sí. É que non lle sei o nombre. Hai que ter en conta que é super feminista esta historia porque, ademais, conocendo a Xil Ríos, isto tuvo que pasar nos anos 40, polo menos. Ou hai 15 días. Creo que Xil Ríos xa non ten descapotable. Cando falades de descapotable en Galicia, tende cuidado, porque, por exemplo, eu que miña nai de Santa Comba, se me falas de descapotable, penso nun tractor sin capota. Entonces, se queredes dicir chulería, pois poñede un Audi descapotable, un BMW descapotable, porque a min dirme descapotable é como, hostia, debía ser super pobre que tiña que ir un tractor a Hostia, buscar. sabes cal é o coche de chulear? Sabes cal é o coche de chulear? O Hyundai Coupé. Sí, claro. Sí, onde vas Xil Ríos a collerme nun descapotable? Veme buscar nun Hyundai Coupé azul marino, cunhas llamas a un lado blancas. Eso é chula. A ver, escoita, damoslle un consello rápido a esta rapaza, que non sei. Ela estuvo a punto de ser familiar de Xil Ríos e ao final, non. Que lle aconsellamos? Joder, que siga rezando como está rezando, que lle está indo moi ben. Rezando a quen? Eu que sei. Talle salindo todo a pedido de Milhouse. Hostia, iba a ter de padriño Xil Ríos, que é un follón, e agora ten un padriño bateiro, que esas bateas, a nada que non teñan fillos esa madriña, quedanlle pa ela. Si, as bateas é o barco que podes facer boat party. Que recordemos, unha boat party sempre é moito mellor que unha festa nun barco. Sempre. Sempre. En que se diferencia? En nada. En que lle chamas dunha forma máis guai é o hashtag, o cancelo que lle pos en Instagram queda máis guai. Ti pos hashtag boa party e dis ti, hostia, onde estuvo esta chavala? Pos hashtag festa nun barco e parece que é a festas do Carmen. Parecen as festas do Carmen, claro. Vale, pois entonces, consello para todas as festas de Galicia. Si queremos temos que darlle un toque, temos que modernizar, temos que triunfar en Instagram. Entonces, igual que non lle poñades, que di Carla, que non lle poñades festa en barco, parece que vas nunha jamela tomando un tetrabric de Don Simón, perdón. San Simón. Que asco. Un tetrabric de queixo. Parece eso. Poñedelle boat party, porque así queda glamuroso. Parece que estás tomando fresas e champán, con uns tipos cachas e tal. Entonces, a partir de ahora, en vez de gran verbena a cargo da Orquesta Panorama, quero que poñades LAN Party. LAN Party, fiesta de tierra, porque hai terra. LAN Party que a Orquesta Panorama. Non lle poño un pero, vale. Non lle gustou, Deixamos o programa de hoxe, o que pasa? Non, porque isto me está faltando ao respeto e eu paso. Eu por mí xa estaría, é hora de ir comer, quédame moito fin de semana por diante, que disfrutar sin verche a cara diante. Ojalá. Así que... por certo, que nunca vistes a unha persoa falar dos Óscar dos Mestres Mateo e dos premios ídolo cunha camiseta dunha vaca. Pois mola moitísimo, Cando te fixeches ese selfie?
Mola moito esta camiseta. Vouche dicir, mira, vou facer unha cousa boa pola humanidade. Esta camiseta, se a mercas, podes colaborar co Santuario Bacaloura, que xa teño onde fai tempo, é unha camiseta super guapa, hai moitas, de moi boa calidade. Así que, bueno, pois, para compensar karma, vou dicir algo bo. Vale? Parece ben? Pareceme estupendo. Que queres que Mola donen? un montón estas Vale. camisetas. Quero que doen para os animaliños, que Moi ben. precisan axuda. Eso es, os animales lo mejor. Sí. Animales maior que personas, sempre. Sempre. E nada, por mí E se xa queredes estaría. colaborar, ti que, joder, que falaste dunha ONG, gustaríame tamén falar eu. Se queredes colaborar ca ONG que eu sempre colaboro, é Telegaita. Buscade por aí e donadlle cartos, que é a ONG que a mí me gusta. Veña, por mí xa estaría. Vemos a semana que ven. Seguídenos en YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, no, adiós, chao, chao. Chao, Chausillis.